Fica coa bola presenta outro repaso da actualidade do noso fútbol. Benvidos e benvidas unha semana máis a Fica coa bola. Non hai 11 galego e repaso da actualidade. E que me dicides deste tremendo camisetón de JPR Actividades, a pé de pista, tamén o chiringago por aí, a camisola do gañador da quiniela, camisola guapa, aí está, Jatalim, aí está. Bueno, imos antes de nada, como hoxe, así no guión, o primeiro que está apuntado é que tal, así que xa non fago máis presentación. Grazas por estar aí un luns máis. E se vedes isto en YouTube, podes deixar un like. E xa está, Antón Vieites, que tal, moi boas. Hypeade, ¿qué pasa? ¿Qué tal? Boa tarde, bo luns. ¿Qué hai que contar? Que traballache como un verdadeiro animal, fixeche 2 reels espectaculares, sobre todo o Atlético Arteixo volveuse aí viral tamén en TikTok. Nada, parabéns, noraboa, currazo de fin de semana, pouco máis. De domingo, de traballei un día. Outro día pasei de resaca, así que 50%. E xa está. Agradecido. Que tal a Semana Santa? Viche algunha que... procesión? Antes de falar da guerra e dos nomes en inglés, sí, vin un par de procesións. Quedaronme de paso, especialmente de Venres Noite en Santiago. Non sei por que non saltan as alertas, pero grazas a Zuck of Death por ficar coa bola e por seguirnos. O que ia dicir que grazas ao Atlético Arteixo por deixarme entrar no vestiario a gravar eso. Porque sen eso non hai reel, non hai viralización, non hai un montón de cosas que pasaron. Entón, grazas a eles, orgulloso do que fixemos esta fin de semana. Ian as cervezas en procesión, dixo Madialevo, traballo eficaz, guapísima, camisola guapa, sí señor, está guapísima. Foi a camisola que levou o gañador da quiniela, os gañadores da quiniela, Rayo Depor e Klesk. Klesk xa ten a súa. Que sempre dicimos Klesk, que el sempre nos di que non é Klesk, que é Cle SCQ, coido, non? Cle SCQ. que pois xa ten dentro descanso do Compos e a Rayo Depor, se todo vai ben esta semana, pois que a levarei pa Coruña. Así que seguide participando na quiniela, que aínda non pensamos no premio, pero algo a regallaremos entre nós e entre tamén o amigo Jesús Parcero de JPR Actividades, que fan un traballo bestial. Como tamén fan un traballo bestial os nosos patrocinadores, que aínda que non haxa xogador Exalta, aínda que non haxa o bazo da xornada, pois seguen apoiando cada cousa que facemos aquí en Fica coa bola, tanto Exalta Centro Deportivo como el huevo de la abuela, os mellores ovos do mundo, o mellor gimnasio do mundo. Aí está ese emoticono que pon Volk do Exalta, próximamente Exalta Halo, xa o dicimos moitas veces, pero é que xa están as paredes xa colocadas todas, están empezando a meter máquinas xa, así que non queda nada para esa inauguración do Exalta Halo. El huevo de la abuela, pois que segue como sempre, no día no Carrefour, na hostelería galega, tamén en la huevería ali no Cantón de Melide, en San Roque. La huevería que tamén ten unha conta de Instagram que subiu aí, creo que 1 hora e media. Estaba eu preparando isto, bueno, entre preparando isto e xogando a Play, non nos imos a engañar. Volvicho Fornite, ¿no? Volvicho Fornite. Unha foto dunha tortilla. Espectacular, ¿no? Unha foto dunha tortilla. Madre mía, niño. Espectacular. Bueno, contanos, ¿no? Xa que falamos da guerra, o de volver ao Fortnite foi pola guerra, ¿non? No, eso é o final. Eso é o final, vale. Imos por orde canónica, Antón. E o primeiro da primeira canónica. Ensalada de canónicos. Canónica. Evento canónico. Vale. O primeiro é falar da primeira división e esa remonta do Celta en Mestalla, non exenta de sufrimento, con ese gol de Guido Rodríguez, o segundo na súa conta particular no minuto 93, que lle meteu un pouco medo no corpo o equipo rosa esta fin de semana, pero o certo é que no segundo tempo, pois bueno, eu dixeno durante a retransmisión na radio, Antón, que me lembrou un pouco eses partidos do inicio da era Claudio Giraldez no Celta, non? Un Claudio que xa el mesmo conta na rolda de prensa que na primeira parte a él non lle desgustou tanto como a afección en xeral, que marcha por baixo no descanso, pero que xa sabía que trocar para facerlle dano detrás dos pivotes o Valencia, cambiando esa liña de 4, metendo máis alto Elaix Moriba, con moito pé de Fer López, cun Williot que cada vez que entra dentro do banco é espectacular. É unha remonta moi importante para xa pensar en Europa. Sí, para soñar, e o que dis especialmente, xa, bueno, obviamente temos que falar aquí de que o Celta saca o partido de Mestalla sen Iago, sen Starfel, sen Vecino, Borja suplente, e que máis? Miguel Román, que xa, xa é máis habitual, sí. Sí, saca ese partido de que decías, porque no descanso entran Jones, Williot e Fer,
que entre os tres que teñen 60 anos. Sabes? Dan 20 anos cada un. Sí. E trocan o partido tres rapaces de 20 anos que son dous deles proxectos do Celta, o outro xa foi proxecto, xa se marchou por unha cantidad importante de dinero, xa está de volta. E trocan o partido e o Celta na segunda metade pois o espectáculo de William Swedberg. Sí que é certo que obviamente pois ese sufrimento do final, pero un triunfo importantísimo para soñar con Europa porque está preto, sí que é certo que é moi difícil compaxinar agora que o calendario na casa invita a todos a ser optimista, que o calendario fora invita a todos a ser derrotista, pero que o que dicía Claudio, que non hai teito. Non sei por que non salen as alertas hoxe en OBS, pero bueno, Adri Barraca puxo eses ficaboleiros, ten unha racha, unha xeira de visualizacións conseguida, 5 streams consecutivos de Adri Barraca aquí connosco en Fica Cabola, así que moita honra. Imos escoitar un pouco estas declaracións tanto de Claudio como de Fer, e quero reparar en dúas cousas. Remata o vídeo cun sorriso de Fer, Antón, que quero que valores, porque a min sinceramente dame, non sei, entrame así un verbeneo por o corpo en canto vexo sorrir así a Fer, que estivo moi ben e que volveu marcar tamén un auténtico golazo. Claudio, preguntas de Víctor López na Radio Galega, respondeu tanto a ese soño de Europa, ese soño europeo unha vez conseguido superada a barreira dos 43 puntos da que tanto falou, e tamén o Celta con esta vitoria fora da casa igualou o mellor rexistro de puntuación como visitante na primeira división en toda a súa historia, 27 puntos como visitante da época de Chacho Coudet. Que pasa? Que quedan 4 saídas, pode superalo, pero as 4 saídas son Metropolitano, Camp Nou, San Mamés e creo que a outra é a Cerámica do Villarreal. O sea que son 4 saídas moi complicadas. Isto é o que dicía Claudio do soño europeo e tamén Fer despois de marcar ese gol. Creo que virtualmente hemos conseguido nuestro primer objetivo y, como bien dices, ahora a soñar con poder estar otro año más en competiciones europeas. Si no me equivoco, el mejor registro de números fuera de casa del club. Es una barbaridad lo que están consiguiendo los chicos. Pero ainda é mellorable ese registro, a pesar das dificultades dos campos que quedan? Si queremos soñar con Europa, tienen que ser mejorables. Cando falas de soñar con Europa, pos un teito ou non hai teito? A quinta praza, por exemplo, é un objetivo claro que está a un punto? No. No pongo ni un techo ni tengo un objetivo. Ahora nuestro objetivo es jugar a Europa el año que viene. Y eso, y vamos a pelearlo con todo, queriendo más. Tuve que ir a Chipre para que volviese el gol, pero nada, sí, la verdad que muy contento y esperemos que vengan más. Y lo que digo siempre, que al final esto es lo bonito, esto es lo importante, esto es lo que, por lo menos a mí me encanta jugar, los partidos que te juegas cosas de verdad y a ver si todo sale bien. Ese sorriso do final, a ver se todo sae ben, ese rico, non sei, como sorrín os xenios, como sorrín os magos, e sobre todo a contundencia de Claudio, non? A contundencia de Claudio. Chipre non foi onde bombardearon. E tamén dixo Jatalim que el leva 25, sempre ten que haber un celoso en todas as familias. Sí, Jatalim dixo que el leva 21 directos seguidos, que se lle damos algún premio por iso. Unha 1906, sí, sen dúbida, pero se quere Estrela pagar algún stream tamén para falar delas, ben. Sobre estas declaracións, queres dicir algo máis ou vemos a clasificación e pasamos a segunda? Nada máis, non? Friburgo, xoves, 9 da noite, soñar, que cheguen Iago e Vecino, que hoxe foron a adestrar no día libre para tentar chegar. Hugo, que mira como lle quedou o Nocello con esa acción de Unai Núñez, que por certo, outra vez lateral dereito en defensa en liña de 3, pero en ataque lateral dereito, e creo que fixo bo partido Unai Núñez. Quen o viu e quen o ve, mérito de Corberán inventalo como lateral dereito. Que hai algún que adoita estar por aquí os luns, que claro, como marchou onte xa pa ali, porque as previas para algúns agora son de 5 días, previas europeas de 5 días. Pero a radio fixeron a dende ali xa. Sí, por eso. Que as previas para algúns cun plasma gigantesco, non te sei que está indo ben os amigos de TQHT. Que se ve isto no repetido, que lle mandamos saúdos e que canten unha victoria, home, non sei se podo contar unha cousa ou non, pero eu tan pronto saia deste directo, quedei cun colega para mercar un tren para Sevilla. Un búnker. para Sevilla. Sí, para Betis Celta. Suposto Betis Celta. Moi ben. Gafada, de manual. Un churrasco en la lingo de 18 de xullo, Galiza Twitter Cup. Ollo, Boa data. Podemos desvelar xa cousiñas ou non, Antón? Xa desvelaron por Twitter, pero igual a xente non se lembra. Eu vou xogar con Twitter Pontevedra e Antón con Twitter Compos, o sea que vai. Correcto. Pode haber derbi ficaboleiro. Vou no levantar si eso bueno, pasa. Con o sello de Hugo Álvarez quedan anécdotas.
Así que veremos. Imos coa clasificación desta primeira división logo da vitoria do Celta. Está en xogo agora mesmo Girona 1, Villarreal 0. Polo menos ese foi o resultado o descanso. Polo chat aí podedes corrixirnos se non é así. Así que o Girona a esta hora da noite sumaría 37 puntos. O Celta queda con 44 a un desa quinta praza, que nestes intres pois dá acceso á Champions League, así que, bueno, nunha posición privilexiada o Celta e tamén rachando con esa mala xeira de 3 partidos consecutivos sen gañar, sacando o mal sabor de boca da remonta do Alavés. Gran Liga do Negreira, campeón este ano, di Adri Barraca, sempre Twitter U de Ourense dixo Madia Levo, Twitter Pontevedra maior que Twitter Compos. Antón, algunha declaración sobre iso? Nada máis, pero pasa o Betis ou o Braga. Se pasa o Braga, estarei en Betis vendo o Braga Celta por un móvil. Estarei en Betis. O sea, ti vas a Sevilla sí ou sí. Despois xa se che cadra un Betis Celta de tolos, pero ti a Sevilla vas. Sí, mola Sevilla, é para ir ao día seguinte a un festival en Alacante. Claro. Só hai combinación, porque en Santiago como quedamos en aeroporto, porque hai obras durante un mes. Claro. Pasamos a falar agora do equipo favorito de Jatalim, que non é outro que o Deportivo da Coruña, que teño que dicir, Antón, que me encantou o partido que fixo o Depor. Probablemente foi o mellor partido, ou o partido máis entretido que lle vin o Depor nos últimos 2-3 anos, atreveríame a decir, polo menos de liga regular. A primeira metade do partido entre semana do martes contra o Málaga, que non o viches, foi moi boa tamén. Non foi, o Málaga foi esta fin de semana, foi o partido contra Córdoba. No, sí que vin a primeira parte antes de ver o partido de España. Non chegar a de quen estás falando. Así que sí que o vin. Foi boa a primeira parte tamén, pero bueno, despois a segunda. Ese non o vin. Moi ben. Pois mira, o da foto da esquerda, Alti, que dicía algún Alti sí, facendo aí un pouco a brincadeira, que creo que está moi ben traída. Estame encantando a tempada de Alti, pero que incluso creo que mellor con ese doble lateral pola dereita. Lía outro día en Twitter que a Hidalgo viulle ben a lesión de Jeremai e Mella para facer xogar mellor o Depor, ou polo menos competir aínda mellor, e non... A ver, evidentemente falar de que Jeremai e Mella ningún equipo xoga mellor sen eles dous, pero podo mercar ese argumento, porque, bueno, Hidalgo estaba empeñado en meter a Jeremai máis por dentro, gustalle moito ese extremo que lle axude no seu lateral, a volta de Chimo Navarro evidentemente importantísima neste Depor, que empatou a uns contra o Málaga, e o Málaga pois tivo un tiro a porta entre os tres paus, que falaban de que Ferllo puido facer máis, tamén é certo que perde a marca Villares. Non sei, bueno, algo injusto o resultado, pero ainda así o Málaga estivo ben, e o Depor fai un partidazo e mereceu levar os 3 puntos, queda con 60, gañou o Almería e perdeu o Racing 6-2 ante o Andorra, e iso que empezou gañando 0-2, así que está a cousa vibrante tamén na segunda división, Antón. Moi vibrante, porque sí que é certo que creo que son 3 para 2 postos, porque Las Palmas, Málaga, Burgos non teñen ese nivel de regularidade. Burgos e Málaga diría eu que tampouco de exixencia, de presión. É unha espectacularidade de Alti. Leva os últimos 3 goles do Depor, son 3 asistencias de Alti. Pouco máis. É un Depor que agora mesmo pois ten 2 partidos que ten que facer 6 de 6, porque especialmente na casa, por onde vai a pasar as cousas, lógicamente, pero agora vai a Huesca, que está en horas moi baixas, recibe ao Mirandés, pero que na casa tamén vai a recibir ao Leganés, ao Andorra e a Las Palmas. Entón, bueno, quedan 8 finais, 24 puntos, un montón, pero o Depor está no mellor momento de xogo polo visto nesta semana, probablemente de toda a tempada. Sí, sen dúbida, eu creo que sen dúbida. Aparte o Málaga o calendario é complicadísimo. Tamén dicía por aí Madialevo, ollo Eibar, que leva 4 vitorias consecutivas, está con 54. Veremos. Por certo, gañou a Cultural Leonesa de Rubén de la Barrera con gol de Luisiño Chacón para manter aí un pouco a chama viva da permanencia. Está moi complicado, están a 6 puntos, pero bueno, que por abaixo tamén é unha tolemia a segunda, O sea, no. Sí, sobre todo, por abaixo é unha tolemia. Onte Rodri seguindo o Zaragoza Mirandés, que non sei, era unha batalla por non facerse dano, non sei, cando xogas contra o teu irmán pequeno non queres abusar, pois un pouco iso foi o Mirandés Zaragoza. De todas as maneiras é a xornada do Depor, esta ten que ser a xornada do Depor, porque indo a Huesca, esta semana hai un Racing Almería e un Unión Deportiva Las Palmas Málaga, así que é a xornada do Depor de gañar, de dar un golpe en riba da mesa, de
de meterse en ascenso directo, pase o que pase nos outros campos. Esta semana Racing Almería, se vai mal esas finais as Palmas, dixo tamén Volk. Baixamos a primeira federación, onde certo é que tivemos moi poucas novas, por non dicir ningunha, a excepción do Pontevedra, que volveu gañar, perdeu o Celta Fortuna con esa... non sei que dicir, con unha actuación moi desafortunada de Caio, que se había que probalo, pois xa está probado, un pouco máis que dicir, porque miña nai querida. Gañou o Pontevedra do Ustero ante o Paracaldo en Pasarón, e coedo que xa facía falta unha vitoria así, ademais foi de mérito, creo que estivo ben o Pontevedra, moi serio, encantoume o partido de Facu Vallardo, Compa volvendo a ver gol. O partido de Facu Vallardo libera máis a Yelko, Álvaro estivo imperial no posto de central, Compa volveu a marcar, como digo, Yelko moi ben, Luisao moi ben, bueno, creo que foi un partido moi serio do Pontevedra que mereceu a vitoria, que queda aí empatado nese triplo empate co Castela e co Zamora, 46 puntos, Lugo 45, moi espeso, o equipo de Alex Ortiz nese segundo partido co seu novo adestrador, Racing de Ferrol que... miña nai querida, pouco que dicir, Antón. E logo Arenteiro que nin se ve, co logo do Exalta nin se ve. É moi complicado xa a situación do Arenteiro, é demasiada distancia. E o Ourense Club de Fútbol que empezou gañando, pero hai unha expulsión aí e acaba perdendo contra o Real Avilés no Román Suárez Puerta, Antón. Non sei como ves a cousa. Mal. Mal, rápidamente de arriba a baixo. Sorriche. De arriba a baixo rápidamente o Celta Fortuna que, bueno, é que xa hai moito tempo, porque por exemplo o Racing xogou o Venres Santo 4 da tarde. Hai que estar trallado. Non vacilo Arenteiro, pero bueno. Para meter un ese horario, un saúdo a quen decidiu prescindir de Jorge Cuesta. Real Madrid Castela 5, Celta Fortuna 1. Bueno, Celta Fortuna que pense no playoff, que quede segundo e que teña esa vantaxe para a eliminatoria. Ten agora mesmo 7 puntos de marxe e quedan 21 en xogo. Despois, o Pontevedra xoga este mércores, por certo, contra o Arenas. Ese partido adiado. Agardemos que non haxa patos. Correcto. E que se gaña, que se mete terceiro clasificado, Así que bueno, Pontevedra creo que está ben e sobre todo é moi importante pasar ese mal tramo da tempada, esa mala seira que teñen todos os equipos e volver a recuperar o sorriso e volver a gañar. O Lugo unha semana parece que sí, outra que non. O Lugo este fin de semana foi un bocata de cemento. É un fracaso estrepitoso porque é pegarse contra un equipo en descenso, contra o penúltimo clasificado, contra un filial, bueno, tremendo. E agora vai ao Couto para xogar contra o Ourense Club de Fútbol. Esta semana, sábado, 4:15, penso que temos derbi. O Ourense Club de Fútbol, Club Deportivo Lugo, nunha situación moi difícil para o Lugo, máis difícil aínda para o Ourense Club de Fútbol. O Racing nin está nin se lle espera, basicamente. E o Ourense Club de Fútbol ten que sacar este partido, sí ou sí, ten o calendario máis difícil de todos, o Ourense, porque ten Lugo, Real Madrid Castela, Zamora, Bilbao Athletic, Celta Fortuna, Talavera e Tenerife. O máis difícil de todos. E o Arenteiro, a dúbida que teño co Club Deportivo Arenteiro é se ano que ven vai a sair na segunda federación ou non. Ou se o escalón pa baixo, chanzo pa baixo, como dija Talín, vai ser de 2 en 2 en vez de 1 en 1, porque ten pinta... Xa hai anos que ameazaba un pouco, bueno, xa hai anos, refírome. Tiña pinta de que un proxecto que subiu como a escuma, como non fixeran ben as cousas e que quixeran crecer pasiño a paso acorde co crecemento tamén do club en todos os sentidos, incluso co campo que querían facer xigantesco, pois en canto baixaran da nube ian baixar cunha boa leña. A mágoa que dá esta situación, a pena que dá esta situación é que no primeiro ano do Club Deportivo Arenteiro que decide deixar de apostar por xente galega, pois aí está, despois de 31 jornadas, último na clasificación. Por certo, Antón no fío de prognósticos puxo en descenso o Arenteiro, salvou o Ourense Club de Fútbol, así que veremos que... Non, de feito o Ourense Club de Fútbol dixen tapado, así que tapado mellor tapo meu, pero sí. O Arenteiro estivo a piques Jorge Cuesta de case... Obrar a milagre, porque era unha milagre. Bueno, sí. Taparonse, dixo. No, todo isto está... O sea, quero decir, a min o Arenteiro non vai a gañar un partido, pois se gañará un.
Dende que marchou Jorge Cuesta, antes del gañou 3 ou 2, e con el foi cando o maior rexistro de puntuación tivo. Pouco máis que decir. Por certo, por rematar con esta primeira federación, quería recuperar. A verdade que non tiven tempo, ou como di Jatalim, non preparei ben o programa para comprobar se realmente é a conta oficial de Pablo López. Pero bueno, compartiu, segundo vim por aí por Twitter, esta publicación de Peter Numeritos, que leva estatísticas da primeira federación. O Racing de Ferrol, ata a destitución de Pablo López, atopábase con 30 puntos en 18 partidos en playoff, proxección dunha tempada inteira de 63. Se a Liga empezara ese día con 12 en 13 xornadas, ocuparía posto de descenso. E dixo Pauliño, isto hai que resubilo, que hai que sacar peito. Hola, soy Pablo, esta é a miña conta, dixo. Sí, no, sí que é oficial polo que estou vendo. Culpa él non ten ninguna, quero decir. Non, home, pero é un pouco sacar peito, quero dicir, cando destituen a Pablo López, bueno, creo que moita xente no racinguismo pedía a destitución de Pablo López porque non había entendemento por moito que o equipo estivese en playoff. Que é certo que foi precipitada, bueno, e que xa o falamos moitas veces. Precipitada non foi. Botar un adestrador nesa xornada sempre é precipitado, porque ao final non lle das tempo a montar o proxecto. É imposible que en 13 xornadas montes un proxecto. Foron 13 xornadas? Non, foron máis. 18 partidos. Bueno, unha volta. 30 puntos en 18 partidos. A punto e medio por partido. Ti tamén o votabas, non? Extrapolando. Capitán a posteriori. 63, pon aí, acabo de lelo. 63 puntos, proxección de 63 puntos e fixo 30 en 18 partidos. No, eu simplemente... Estaba en playoff. Eu non o votaría. Pero igual se isto foi na 18, pois dende a 10 había run. Sí, eso. E a ver, xa no verán. Porque probablemente o candidato ao director deportivo non era Pablo López. Ou sí, non o sei. Non teño información tanto do Racing para aseverar cousas, pero algo lembro que a contratación de Pablo López ou a continuidade non fora máis... catedralicia, digamos. Querían votar a Hidalgo, dixo María Levo. O Racing parecía que ia ser un man a man co Tenerife, mira como acabou a cousa. Totalmente. Pois así pechamos a primeira federación, a non ser que teñas algo máis por aí. Imos coa... No, derbi Ourense-Lugo, non sei o resto de calendario. Pontevedra de fútbol, non? Ourense Club de Fútbol, Club Deportivo Lugo, correcto. O ano que ven. Racing recibe o Real Madrid Castela, sábado 9 da noite. O Pontevedra, xa digo que xoga este mércores a 7 da tarde e logo recibe o domingo a Ponferradina, a partidazo en Pasarón. Celta Fortuna viaxa a xogar precisamente contra o Arenas de Guecho e o Club Deportivo Arenteiro que xoga diante do Baracaldo. Imos a segunda federación, o primeiro darlle os parabéns a un vilagarcián de pré como é Javi Fontán, que ascendeu co Real Unión de Irún no grupo segundo. Por certo, quedaban 4 xornadas e xa ascendeu o Real Unión de Irún, que sempre que ten un galego no equipo, pois un ou varios galegos no equipo funciona moi ben. Vexase a etapa tamén de Fran Justo. Ese ano non acabou tan ben, pero polo menos fomos nós e pasámoslo moi ben. Pues de aí, sí, fomos nós, pasámoslo moi ben. Votaron a Fran Justo, recoñeceron o erro, volveron a contratar a Fran Justo e salvou o equipo. Quero decir. Por iso, acabou medianamente ben. Foi final... Pero digo que Javi Fontán, 2 ascensos en 2 anos consecutivos a primeira federación, leva 4 anos xa en segunda federación. Onte preguntaba ya unha radio, cando chamamos, se xa lle tocaba un aniño na primeira federación para probarse. Dixo que sí, que tiña contrato co Real Unión, así que veremos a Javi Fontán se nada se torce. Que me vas, a levar a Irún outra vez? Sí, habrá que, ¿no? Ou Arouca, non sei a zona de Portugal onde xoga o Arouca, a verdade que son un auténtico inculto niso. Por certo, xogou hoxe o Arouca, que lle preguntei tamén onte, 8:15, Arouca contra non sei quen na primeira división portuguesa. Preparado o programa. Preparadísimo, sempre. Que máis iba a dicir? Que iso, que xa lle toca unha oportunidade, é que quen está segundo, nese grupo segundo da segunda federación, é o Alavés B, de Pablo Goitia, que non está xogando demasiado, tivo as súas participacións, pero temos galegos por todos os grupos da segunda federación. Un que está en descenso, que sí que está xogando, mítico do 11 galego da xornada, cada semana que non temos porteiro, ir a ese grupo, Ángel Fraga, Ángel Fraga, que empatou esta semana, Mutilvera 1, Ebro 1, que estáse xogando a vida ca Mutilvera, anteriormente no Izarra, creo que cando entrou foi no Izarra.
Mira, dixo por aquí Skull Marte Schulz, gañaron 3-2 o Estoril e gol de Fontán, de José Fontán, sí señor. Goles de Fontán, Barbero e Gozálvez, aí o tes. Pues mira, Barbero, Fontán, temos defensa non cegada de Ah, non, que non hai. At the same time, Luke. Ah, A la vez. ¿Cómo? Non? Entendo. Barbero mi madriña, dixo Jatalín. Bueno, at the same time, look, B. claro, pero es que el look meteu yo porque quiso, Volk, porque Sí, realmente o chiste era at the same time, sin... A la vez B, claro, Ah. claro. El aplauso. Vaya dos, macho. No grupo galego tivemos 4 boas novas, o Fabril Que cortos, que... por favor. O Fabril que remontou ante o Burgos, promesas e xa aloumiña ese ascenso á primeira federación. Son 9 puntos de vantaxe co Oviedo. Vetusta gañou 1-4, o gol de Mané de falta 1-4, tedes que velo, está no YouTube do Burgos, é un auténtico golazo, non o metimos por copyright, pero é maravilloso. Xa vos conta agora tamén Antón o que fixo no Deportivo Orense, que venceu no case no engadido, non? No, no 93. No 93, no engadido Antón. Co gol de Osian, que está empatado a puntos na cuarta posición coa ximnástica segoviana. O Na Coruxo está, ou a Unión Deportiva Orense está cuarto. Pero patado na terceira. Bueno, él está cuarto empatado co terceiro. Correcto. Vale, perfecto. O Coruxo, que non lle fixo un favor a Sarriana, máis alá dos seus propios intereses, e caeu con Marino de Luanco. Tamén temos por aí a vitoria do Bergan. Dixo Simón Lamas que para él e para moitos xogadores era das vitorias máis especiais que podían vivir na súa carreira. Coidado, a remonta tola do Bergantiños con ese gol de penalti de Fito, que tamén hai que botarlle un par de bueno, bastante testiculina para tirar ese penalti tal e como tirou Fito. Dixo que poucos xogadores lle fixeran sufrir tanto Simón Lamas na radio como lle fai sufrir Fito, pero que tempada de Fito tamén a nivel goleador e a nivel de asumir responsabilidades. E a Sarriana, que goleou o Sámano, o Cabeiro desta segunda federación, grupo primeiro, xa Exalta, ¿no? desaoficiado, exactamente, o Exalta, non, porque o Exalta iría primeiro, o Exalta iría con onde o Fabril, aquí. Goleou 4-0 na Ribela. Que pasa? Pois que gañou o Marino do Luanco, gañou o Rayo Cantabria, gañou o Langreo, así que realmente é unha xornada na que goleas, pero volves a estar en descenso. 37 Sarriana, veremos que acontece. O que máis quere, do que máis quere falar Antón é do vivido no Couto, así que non sei se primeiro queres pinchar. No, quero falar de todo, No, sí, pon, por favor. Flocos de millo e pinchamos, a ¿no? gozar. Pinchamos. Grazas a Pablo por enviarnos o que Correcto. xa é un habitual cando gaña a Unión Deportiva Orense. Honra para Héctor Otero, que ademais de ser o protagonista sempre, tamén sacou a Osian, que despois da lesión pois foi protagonista. Entón, foi protagonista, xa escoitei a tua narración unhas 500 veces polo menos. Aí está, hai que actualizar os cromos xa, hai que actualizalos. Estás muti. Perdón, que hai máis cromos, pero xa non me deu máis. Osian vese que é tímido, pero bueno, nos bailes nin tan mal. Menos mal que non que estaba muti, porque berrei un ourensanía que quedou o meu colega o de arriba. Osian é tímido, sí. A entrevista gusta. Xa escoitei xa. Pero bueno, que nos contas do partido? Bueno, para mí foi superior ao Deportivo Orense. Dende o principio ten Miki no 4 unha oportunidade clarísima que eu estaba desexando que non metera, porque aínda estábamos co Celta en directo, entón a narración do gol quedaría peor. Así que
E o teu colega é egoísta. Pois mira, imagínate. El quere lucirse ata ese punto, macho. Fixo un perdón Mira, Madialevo, como que desexando que non metera? Se o resultado é o mesmo, os 3 puntos chegaron igual, Madialevo. No, foi mellor no 90 e pico. Foi superior en Deportivo Que Ourense. sinvergoña eres, tío. A Segovia, na verdad, que non ata o último treito de partido, os últimos 10-15 minutos, que creo que comezan as dúbidas no Unión Deportivo Ourense, que tamén vai moi exixida no físico, ten que meter Borja, ten que sacar a Pol Bueso, meter a Samu Pardo de central, pasar a Varo lateral dereito, despois pasar a Varo lateral esquerdo, bueno, facer moitos trocos porque creo que van bastante xustos físicamente. En ese treito a segoviana ten unha oportunidade clarísima que non vai a portería. Dito isto, creo que Manu Vizoso non fai ninguna parada, ou se fai unha. E no 93 creo que faise xustiza o que vimos dende o 0 ata 80. E o que dicía onte, co premio a que asiste un rapaz que ten 17 anos, que marca o Xián o seu primeiro gol na segunda federación, e todo isto no momento máis importante, nunha das finais, nunha semana na que de arriba, dende o segundo ao oitavo, só gañou en Deportivo Ourense. Entón creo que isto lle dá máis valor, que non hai nada feito, lóxicamente, porque son máis 3, co sexto clasificado co Coruxo, que queda moito, pero a xeira de 10 puntos dos últimos 15 creo que é moi positiva. Creo que a xente leva este equipo a gañar o partido, e hai que soñar. Agora Riazor. E agora Riazor, que estamos pendentes de se podo ir. Dende aquí, petición ao Real Club Deportivo da Coruña, o equipo favorito de Jatalín, para que acredite a Antón Vieites para poder ir a ese Fabril Unión Deportiva Ourense. Puxo antes Schulz polo chat que mago ao Coruxo, parece que se lle está facendo longa a Liga, e un Marino que é do mellor que pasou polo Bao. O Marino é o mítico, é tan clásico. Antes de iso, só contar do Fabril, que xa dixeches o golazo de Manoña e tal, non sei que se gaña no Deportivo Ourense, e o Real Oviedo pola tarde, o Real Oviedo Tusta pola tarde, non gaña, se gaña o Fabril. Se lle gaña a Unión Deportiva Ourense, vale. Que a veces falo demasiado rápido, sí, como negativos. Sí. Pero se gaña o Fabril e non gaña o Real Oviedo de Tusta, ascende. O problema é que xoga despois. Claro, ascendería no sofá. Claro. Que queda feo. Sí. Así que puidendo ascender no campo. O sea, claro. É que me quede outro vídeo histórico. O sea, bueno, que Pablo, ti prefires que eu preferindo moitas cousas e non caéndome ben os filiais. Ata aí. Bueno, o derbi. Fortuna de Fabril. Ou non. Eu non confío máis, mira, agora dixo Jatalín polo chat, a Unión Deportiva Ourense ollo no playoff que poden ser moi rochosos. Confío máis na Unión Deportiva Ourense nun posible playoff en segunda federación que no Fortuna nun playoff en primeira federación. É que confío máis no Pontevedra que no Celta Fortuna. Por exemplo, parece un equipo máis de playoff que o Fortuna. Que máis tiñamos por aí? O Coruxo, o do Marino, pasada, o que quería comentar era o do Marino, que leva cantas tempadas seguidas leva o Marino facendo a mítica de quedar ata, o sea, levar toda a tempada ante penúltimo, cuarto pola cola e de súpeto empezar a xogar como o Brasil dos 80 e acabar sacando a cabeza para fora para seguir outro ano máis na segunda federación. É tremendo. En fin. Dicías o Coruxo. No, que venceu a semana pasada o derbi, que parecía que ia ser un troco de tendencia, de novo pégase na casa un golpe importante de cara ao Coruxo, marcou Xavi Cidre outra vez, espectacular. Sí, vaya mesecina. O sea, leva gol contra Numancia que vale un punto, asistencia que vale 3 puntos, e marcou no minuto 3 ou 4 de partido 1-0, rapaz do 2006. Mira, Xavi Cidre do 2006 e di aquí Schulz entre Guaya, Dailo, Orfila e Lora 150 anos. Cantadón do porteiro tamén. É certo, sí, é certo, pero bueno. É iso, os de abaixo gañaron todos. Que... Algo máis da segunda federación, a Sarriana, unha mágoa, pero fixo o que tiña que facer contra o Sámano, e o do Bergan espectacular. Sí, espectacular remontando un 3-1, e menos mal, porque estaría nun lío espectacular o Bergan.
que está. Non é pa xente que se quere que escoite a entrevista con Simón, pero foi graciosísimo porque despois, cando se estaba rematando a entrevista, Santi Sampaio preguntoulle por que a onde miraba agora o Bergan. E dixo, mira, eu xa non quero mirar máis, eu xa non miro para arriba, andal. Xa sei as que hai, non sei que, xa me sei esta, xa estive en Racing Vilalbés quinto na primeira volta e mira como acabamos, xa mirei todo o que tiña que mirar para arriba co Bergan este ano, non miro máis para arriba, a pechar a salvación e xa Sí. un ano menos, Sí, unha tempada máis. Porque é que eu non sei cantos puntos fan falta agora para salvarse. Quedan 12. Pero se gañan todos os de abaixo, é un mínimo 44, E 44 o Berga necesita gañar un partido máis, dos 4 que lle quedan. 44. Sí, sí. Pareceme moitos. Sí, sí. Pero 44. Vale. Bueno, pues Eh, se ti dis 44, eu calo a boca e abro unha gaseosa. Chimpa e unha gaseosa. Esta semana, este sí que xa confirmo que estou, derbi na Xeroa a 6:15 da tarde, Bergantiños a Riana. Bo partido. Drama. E logo Bergantiños Ourense andará como o ano pasado 42-43. Está mirando camping pro verán. Xornada 32, Sarriana Marino. Cuidado. Pois este era o repaso. Sarriana ten Bergan, Marino, Astorga e Rayo Cantabria. É dicir, ten Bergan noveno, pero bueno, está a 5 puntos, Marino playout, Rayo Cantabria 12º e Astorga que está 10º. Ten todos os da súa liga, que eso pode ser moi bo e pode ser moi malo, como diría Luis Enrique. Sí. Como aquel día Ourense Club de Fútbol que podía gañar, perdeu ou empatar. E pasou de todo no desconto, correcto. Efectivamente. Rayo Cantabria ten que vir o Bao, é verdad, tamén a ver agora un pouco os equipos galegos pois empezan a facerse favores entre sí, non? Que os obxectivos pois o importante é que todos os galegos estean o ano que ven o mellor posible cumprindo obxectivos. Imos coa terceira, que hai moitísimo que repasar. Primeiro a clasificación e os resultados. A clasificación é a seguinte: Arousa 58, líder en solitario despois de empatar contra o Estradense, 57 o Compostela, que caeu co Arteixo, que é terceiro, 48. Agora comentamos que temos un amplo resumo grazas a Antón Vieites Porto. Somozas 45, que caeu co Montañeiros, terceira derrota consecutiva do equipo de Stili. Barco 45, asalta o playoff. A xeira dos de Agustín Ruiz xa é para que a conte outro, que a min dá má risa, é unha animalada. Gañaron pola mínima co gol de Óscar Martín ante o Noia. Racing Vilalbés empatou cun futbolista menos dende o primeiro tempo ante o Boiro sen goles, 43 puntos, sexto clasificado, mesmos que o Montañeiros, que xa vos dicen que gañou no Candofia 1-2. Gran Peña 41, Estradense 41, o Gran Peña perdeu en Viveiro. Boiro 41, Céltica 40, perdeu ante o Alondras co gol de Luismi, como dirían Antón, nas postrimerías do partido. Polvorín 40, que venceu ante o Silva. Alondras 38, Viveiro 33, Cambados 26, gañou o Cambados 140 días despois, máis de 140 días despois, dende o creo que 16 de novembro que lle gañara o Alondras de 2025, non volver a gañar un partido de equipo de Pénjamo, e gañou sufrindo, porque o Barbadas marcou no 95 e meteu o medo no corpo os de Burgáns, pero finalmente gañou 3-2. Logo veremos os goles que os conseguimos, grazas por aí a xente do Cambados. Silva 25, Noia 19 e Barbadas 16. O primeiro que dixo Jatalín foi Secho. Antón. Sí, Secho sí. Secho sí. Secho sí. Que la lucha sigue. Vou meter unha faltada histórica, pero Secho sí, porque unha cousa que creo e outra cousa que fijo. O que creo é que Secho sí porque non gañou a Arousa, basicamente. Porque a Arousa fixo 2 de 6, xoves e domingo. E outro porque o presidente da Asociación de Compostela non estaba no campo, que estaba de viaxe. Entón, estando de viaxe, máis difícil votar non antes. E outra que sí que vou a decir, miña opinión, é que o partido que fai o Compos, especialmente na primeira metade, e de lo ver no resumo, é para marchar 2-0 ao descanso. Entón, vendo ese nivel de xogo, bueno, non creo que a derrota de hoxe, de onte sexa con moito que reprochar ao equipo, porque fixo moitas cousas ben. Para min foi superior ao Atlético Arteixo, que en 2 transicións fixo os 2 goles de Otero e levou os 3 puntos. Resultame moi curioso o que estás dicindo, porque despois les as redes sociais
Por exemplo, a amiga que cando eu tiña Twitter tiñame bloqueado, non sei que lle fixera, a Miss Gutiérrez, esta filla de Guti, que lle recriminaba a Secho que saíse con defensa de 3 e que non sei que un estilo defensivo, pero vendo o resumo que ti montaches, vendo do en xogo, vendo o primeiro tempo que fai o Compos, por moito que saíse con defensa de 3, o Compos xerou moitas oportunidades para marchar o descanso por diante, quero dicir, non entendo a proposta neste primeiro tempo, non ya podes recriminar a Secho, podes recriminarlle o segundo tempo, que nas transicións se acabara gañando o Arteixo, pero o primeiro tempo, o planteamento inicial, non? Sí, en o resumo que fixen non é tanto todos os vídeos de achegamentos, porque tampouco iba a poñelos todos. Igual sí que faltou finalización onte, porque Charlie fai 2-3 paradas, non fai máis, pero ten oportunidades moi claras. E despois un partido de tendencias, de dinámicas. O Arteixo está nese momento onde lle sae todo, porque ídelo ver na entrevista, non vou facer spoiler, e despois o Compos está nese momento da tempada onde non marca. Malia que viña de marcar 5 o xoves, pero bueno, é o que hai, son partidos. O chat está en modo histórico, Puxo, sí. Skullmart puxo, Secho contan non o crees. No, a mí se me contan que vas a facer 4 de 9 na semana máis importante, digamos, da... No último 11 galego da xornada dixen que o Compos non ia sufrir para ascender directo. Reafirmo. Gaña ante o Arousa e ademais con solvencia esta fin de semana na Lomba. Agora virán os vilagarciáns a botarme merda en riba, como xa fixeron no último 11 galego. ¿no? Sí. O comentario do xoves, que quero dicir o nome ademais. Sí. Que odiaba comentario do Ril do xoves. Que odiaba o Arousa. No comentario do Ril do xoves, no Ril que fixemos do Arousa Racing Vilalbés. Es que descansei moito, Jatarín, descansei. Gabriel Casal de Rey, estaréis contentos en este canal, hablando aí al estatal, ¿no? Porque dan por hecho, sin H. Fale bien, no sea bárbaro, fale castellano. Que el Compos subirá sobrado según ustedes. Para mí sí. Hay que decirle a esta vuesa merced que... Que se peine. Hai que dicirlle iso. Un equipo tan irregular e difícil que suba nos playoffs. Son moitos partidos. Bueno, tamén é certo que acabo de dicir o de o Compos, pero tamén é certo que despois escoitando a Gonza, vendo a dinámica que leva o Arousa, Manuti fala do primeiro tempo que fai o Arousa que fai o seu equipo Estradense no novo municipal, agora o comentamos tamén. E aínda así o Arousa e Quende con ese golazo de Martín Díaz pois facer unha segunda parte mellor nun partido de moitísima presión, porque o Compos perdeu e tes ti todo, o sea, toda, non sei, esa presión, valga a redundancia, de o ascenso, o sea, de colocarte líder en solitario. Non sei, creome máis o Arousa que outros anos, sinceramente. Creome moito máis, incluso en playoff, refírome. Incluso quedando segundo en playoff, creome moito máis. Creo que un Arousa moito máis equipo de playoff do que comentábamos antes de Fortuna, Pontevedra, Unión Deportiva Ourense. Sí, pero é que a nivel de xogo de Arousa, que, bueno, o xoves contra o Racing Vilalbés, o que está claro que merece o segundo. Non o mete, porque aparece Alejandro Santomé, que che digo, e despois empata Borja Míguez, porque o fútbol é maravilloso. Empata Borja Míguez, porque non había outro futbolista para empatar. É un partidazo o domingo ás 5 da tarde na Lomba. Non sei canta xente pode haber na Lomba. Dá pena non estar. Pois sí, a verdade é que sí. Antes dixo Madialevos era o partido máis non sei que adxetivo utilizou. O partido do ano, sí. Sí, o partido do ano en toda Galicia. Pois pode ser. Pola situación. Pode ser. Sí, pola situación dos. Sí. 12 Riazor, 5 a Lomba. Pero pola tarde corras, ¿no? Pola tarde. Logo a Carballo, sí, logo a Carballo. Nah. Hai que ser 3, hai que fichar un terceiro. Ou terceira. Por non seguir repasando terceira e que despois pisarnos co que temos de material, imos por partes. Imos empezar co Compos Arteixo, así que o primeiro é ver o resumo que fixo Antón do partido.
Sí, estaba ensayada, ya la llevamos haciendo, la tenemos practicado varios meses ya, y en el descanso no encontramos la forma de salir muy cómodos, era solo yo en largo, y nada, dijo Posi, una de las ideas era probar la de 3, y justo me lo recuerda Naya también, tampoco es solo mérito mío, yo se lo digo al resto, y pues nada, pues espero que siga así, y por lo menos, no sé, lo que sea, me da igual ya, sinceramente, gracias. Pois xa está, que estaba ensayado o primeiro gol do Arteixo. Pero a xogada é hai trocos no Compos e eu estaba atrás da portería do Arteixo nas dúas partes porque pensaba que iba a marcar o Compos en algún momento do partido, que non pasou. Entón, Carlos estaba así durante un minuto. Todo o tempo dos trocos estaba con a man así, digo, xogada ensayada, sen dúbida. Balón ao lateral, balón a Rubo, pelotazo para diante, Otero gaña as costas e para dentro. Espectacular. E logo o segundo gol é iso, de reclamar un penalti na área do Arteixo no último minuto, a transición, Otero para dentro. Xa avisara Lamas anteriormente nunha acción que tamén Cobo estaba fora da portería. Fútbol. Espectacular. Histórico. Tremendo. Tedes o reel máis completo nas redes sociais que non podemos pinchar porque a celebración que saiu tamén no telexornal hoxe, que tamén nos pediu as imaxes aos compañeros do Enxogo para poñer no reel, pois teñen copyright, evidentemente, porque poñen esa canción de Jambao tan mítica, pero en vídeo espectacular hai co altavoz xigantesco, que por certo, subimos o reel e hubo xente que dixo que falta de respecto celebrar así unha vitoria no Vero Boquete, con non sei, bueno, en fin, a xente... Básicamente, para entender, vou facer unha radiografía. Os vestuarios, igual hai 50 metros entre o vestiario local e o vestiario visitante. Vale? Porque pero que fútbol, o sea, se lle quitas iso o fútbol que ten o fútbol se lle quitas iso, tío. Túnel de vestiarios, ti vas para a esquerda, está o vestiario de Compos, pero antes tens que pasar sala de médicos, sala de estradores, sala de prensa e chegas ao vestiario. E pa dereita de todo está o do visitante. E tens que pasar 10 metros, logo hai unha parede, aparece unha rotonda no medio do vestiario e logo está a porta do vestiario, que é de onde saen a principio os do Atlético Arteixo. Por tanto, igual hai 50 metros. Non molestan máis os peregrinos e os estudiantes. A que lía Ricky no primeiro, cuidado, si é verdad que dixo Pablo Paz, a orientación do primeiro de Ricky, cuidado, Cuidado. Jambao a tope. É un temazo, estiven toda a Semana Santa, porque aparte gañaron entre semana, e claro, fixeron 3 de 3 esta semana de 3 partidos. Entón non parou de soar Jambao, e estiven toda a Semana Santa cantando. Quen non celebraría se unha vitoria nun campo foi de primeira, digo eu. E aparte é todo, o sea, non é que o fagan no Vero Boquete por gañar no Vero Boquete, que tamén, é que o fan durante todo o ano cada vez que gañan. Claro, é que vamos a ver. O mítico vídeo da Euro 08 de Ramos no bus. Non lle fales da selección a Volk, por favor, que fibrila. A Semana Santa é a semana que máis che vin o pelo en... É verdade, En anos, bo churrasco, Pasámolo ben, Bo churrasco, Mércores e xoves pasámolo ben. Sí, señor. Como sé no peor campo da terceira regional. Tuxé. E por certo, hai que celebrar. Aquí estamos falando moi ben que se Arousa Composta, non sei que, moi ben os teloneiros, pero os maiores divertímonos sábado 7 da tarde Atlético Arteixo Barco. Cuidado. Sí. Por seguir Compos Arteixo, e o seguinte en clasificación foi ese empate no novo municipal entre Estradense e Arousa. O gol de Martín Diz non lle roubei o xogo, pero é para roubarllo. O sea, sen que bote, saída dende o curruncho, bueno, é que é un golazo estratosférico para ese empate. Primeira parte pro Estradense, segunda igualada, tivo algunha opción máis o Arousa para levar o partido, pero bueno, en liñas xerais, o Estradense fixo unha moi boa primeira parte, marcou ese gol de Pedrosa, empatou Martín Diz. Creo que o empate, resultado xusto, así que, bueno, o Arousa líder en solitario, cun punto chega ese partidazo da vindeira fin de semana, líder en solitario. Martín Diz non pode xogar máis en terceira.
Bueno, profeta na súa vila, non? Evidentemente este ano tamén mérito do Arousa cando tivo a lesión Martín Diz seguir aí pelexando co Compos man a man. En canto volveu, pois xa estamos vendo que volve a ser diferencial, evidentemente, Martín Diz, sí señor. Que, por certo, cando sempre boto mandas entrevistas do Galicia en Goles, pero preguntámoslle, vai compartir vestiario. Eu lembro aquel Pontevedra B que foi a miña primeira conexión co xornalismo de verdade, non a carreira, que ali non far nada, máis que ir ali a cafetería. Foi as prácticas no Diario de Pontevedra, a ADG Media tamén, e iba a cubrir moito aquel Pontevedra B de Sergio Moreira, e xogaba Antón Guisande na punta, banda dereita Iñaki Martínez, banda esquerda Martín Diz, e era, bueno, era unha barbaridade aquel Pontevedra Ben preferente. Penalti a Iñaki, di Schulz, non o vin. Houve xogadas polémicas, un penalti a Iñaki na segunda metade logo dunha conexión con Gabri Balmás, unha posible segunda cartón amarelo a Pedrosa, e tamén na primeira metade o Estradense reclamou un penalti precisamente a Pedrosa. O colexiado non subiu ninguna, entón eu creo que para min o empate xusto, que dicías, unha parte para cada un. É un partido quente sempre. E que ricos os callos do novo municipio. 1000 espectadores na Lomba, O sea, na Lomba, no novo municipal da Estrada. Efectivamente. Sí. Mais, falabas ti agora do Barco. Pois tamén temos o gol partita de Óscar Martín para a vitoria do Barco de Agustín Ruiz. Aí está Óscar Martín, grazas a Leo, que coido que foi que nos enviou o vídeo por Instagram. Dille o portero do Noia por onde vai tiralo, engana o perfectamente o Canario. E outra vitoria máis do Barco, que está quinto. Que voy a dicir, estaba penúltimo, cando chegou Agustín Ruiz. Está quinto clasificado, é unha animalada. Só perdeu contra o Gran Peña e o resto todo vitorias. Todo vitorias. E ademais, o día que perde contra o Gran Peña é o día da chilena de Jatalimi, é dicir, de Celerino, o sea que cuidado. Sí. O Dibu do Noia, eu digo que o Arousa pasa por riba do Compos, dixo Jatalim. O domingo que vai pasar, veña. Eu xa dixen que gaña o Compos. Antón. Schulz dixo gaña o Arousa con gol de Alex Rey. Pegaría moito un gol de Alex Rey no 94 para gañar despois dun 0-0. 0-1 Guisande, dixo Madielevo. Se pasa iso, o luns ven a este directo ou outro, por que eu non? Podemos contar o que che dixo Agullo? O Epetico Vite? No, poderás contar, supoño, no. Básicamente veume e díxome, perdón, a que liamos. Bueno, nada, perdonado estás porque o rile histórico. Que tipazo, Agullo. Por certo, sabes quen estaba no Verboquete? Que algún xa dixo, baixa aí ao banco. Iago Iglesias, vendo... medio Arousa e Iago Iglesias, vendo o Compos Arteixo. Non sei. É que non me pasei pola grada, estive na base todo o tempo. E coa calor, pasei unha calor no Verboquete, que sempre, no, estadio do vento, zoa o vento, tal, non sei que, me cago, né? Skulmar, como quedan os playoffs na xornada 34 abride para Augas? A ver, que pasa? Que é a terceira máis complicada do mundo para facer cuarto e quinto posto. O Arteixo xa o meto terceiro, ou polo menos o meto en playoff, eso teño claro. E despois, é que claro, antes, fora de directo, falábamos de se o Londres aínda tiña opcións, evidentemente quen o ten máis difícil, pero que dende Polvorín a Somozas, pois vai haber 2 postos para, que? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 equipos. Moi ben, pois nada, a vivir. Iago Iglesias xa veu ver o Julio Mato o Noia Compos, dixo Charles. Quen non mete o Barco? Pufe, que... Eu. Ti non metes o Barco? Arteixo, Arousa, Montañero, Somozas, Estradense, o calendario do Barco. Eu non o meto. Claro, que xogar con calendario é xogar con vantaxe. Mola máis así tirar... O Barco vai lanzado, pero queda moito pro playoff, 5 semanas aínda. Así calquera, claro, dixo, claro, que mirando o calendario non vale. Mira, vou meter vou meter Compos, Arousa, Arteixo, Barco e Vilalbés. A Londres tería que facer pleno, mesma situación que o Beluso. Compos, Arousa, Arteixo, Barco e Vilalbés. Aí o tes. Eu son os meus. Compos, Arousa... Por certo, para a xente de YouTube, nos comentarios, que pasa o domingo, os vosos 5 primeiros, aquí non se mollan sós que están en directo, por favor. Para a xente do team diferido, comentarios.
Comentarios. As Londras tería que facer pleno, é a mesma situación que o Beluso na preferente sur. Antón, veña, va. Compos, Arousa, Arteixo... Compos, Compos, Arousa, Arteixo, Vidalbés, Boiro. Boiro, había que meter un tapado. Está José Tizón aplaudindo na súa casa. ¡Vamos! E son muebles. Que pasen por caixa se queren. Que máis? Nada, xa comentamos, gañou tamén o Montañeros no Candocio, onde non gaña case ninguén e non o metemos en playoff, pero gañou 1-2 cun recital de Pape Masoc na Galle, o amigo Fica Boeiro, primeiro ovazo da historia dos ovazos en Fica coa bola. E tamén temos os goles do Cambados, que como dicíamos antes, máis de 140 días despois, dende o 16 de novembro de 2025, de gañara contra Londras, non gañaba o equipo de Pénjamo e foi quen de gañar, e temos os 3 goles. O primeiro de Tico, non estivo ben Borja Tanes, fala un pouco tamén da tempada que leva o Barbadas. Este é o primeiro de Tico, como digo, o rexeite na área. E despois vai marcar 2 máis Gregor Santorum, un ex do Boiro, precisamente. Aí de novo Borja Tanes, que non tivo o seu día en Burgans. Asistencia de Tico no terceiro e define o propio Gregor 3-0. No primeiro tempo, o Barbadas rematou o partido apertando 3-2, acabou o encontro. Volveu gañar o Cambados, pois... máis de 140 días despois. Estaba primado Borja Tanes, que eu saiba non. Polo que vin eu... Non digas eso. Eso é delito, Jatalim, que saibas. Os Somozas fora dos postos de ascenso, dixo Iker Formoso. Sí, a verdade que sacamos os dous os Somozas. Vai nos tirar das orellas. Por lo tanto, despois de metelo 5 anos e non entrar... É verdade, é verdade. Vai a entrar sen dúbida. Hai que dicir, Iker Formoso, hai que dicir que levamos eso, 3-4 tempadas metendo nos prognósticos os Somozas en playoff e ao final dábanos o nariz, así que igual este ano que non o metemos, vai o equipo de estilo. É que non o meto porque hai un Somozas Boiro na última xornada que vai a gañar o Boiro. Primado por gañar, dixo Jatalim. Antón non é delito. Delito. Tranquilos que non vale furar, daban Unión Deportiva Ourense en descenso. Honor. Charles, polo que vin eu e polos calendarios que quedan, Arousa, Compos, Arteixo, Vilalbés e Montañeros. Cuidado. Hai un Boiro Montañeros tamén. Antón dixo Céltiga. Céltiga se chega a gañar esta fin de semana. Céltiga, se chega a gañar esta fin de semana, pasa que ese gol de Luismi no 80. Que pasa co Céltiga? Que vai así, e que vai así. Que ten o calendario máis doado de todos. Se fora así, máis doado de todos. pero vai así. Porque Céltiga ten Barbadas e Noia. Ademais de Vilalbés e Arteixo. Mira, dixo Madialevo, solta os calendarios, veña, solta os calendarios. Pero non teño un que logo, como dixo Madialevo, vas ver mañá ou pasado a infografía de non vale furar, xa lle estou dando unha idea, mira, para que traballen. Os 5 rivais que lle quedan, os 5 desplazamentos que lle quedan polo loito polo playoff, e verás cada un quen xoga contra cada quen. Pois mira, anticipate. Que digo, todas as jornadas, teño que dicir, ou Non, era broma. Ah, era broma. Tío, es unha broma. Es unha broma. Abre un Excel, Anxo, e facémolo, sí. Estaba pensando en abrir un Excel agora aquí ás 11 da noite. Se temos aínda que falar de todas as copas, oigan ustedes. Pero non hai o típico de... O Gran Peña nadie o ve, uf. Calculador Liga. Sí, en terceira. Paténtao. Liga... Sí, estuve para aprender cosas, ¿sí? Paténtao ti que a mí dame a risa. No, aquí por calculador. Ah, espérate que sí que hai. Ah, do ano pasado. Ah, moi ben. Toma. Non nos sirve. Bueno, senón no 11 que ven. No 11 que ven. No 11 que ven que? Facémolo. Quedará unha... Aí foi o micro, carallo. Quedará unha... Puxime nervioso. Quedará unha xornada menos. Madialevo. Do ano pasado é máis fácil acertar. Chegou, a mí encanta o chat hoxe. Chegou a primavera, sangre altera. Está desembrado. Increíble. Bueno, falamos de copas, que xa estamos na Ingona Golfa. Baixa Cambados ou Silva? Oxalá que non baixen os dous, porque a Sarriana, e como non ascendo o galego do playoff, cuidado. Porque ademais o Viveiro, que levaba 6 xornadas en gañar, volveu a gañar esta fin de semana ante o Gran Peña. Así que o Viveiro está prácticamente salvado. Veremos. Non sei. O Cambados levaba tantos en gañar e aínda así, con vida, que eu creo que unha vez gañado este partido, que tamén o decía Pénjamo no Galicia en goles, pois me vai a dar un chute de moral. Que pasa? Que o sirvan a grela. Habría que ver calendarios, e que facedes cada pregunta, decide o resultado. Calendarios. Decide o resultado da Arousa Compos. Pero xa o dixemos 20 veces, eu dixen Compos e Antón non se mollou. Pero pensa que vai gañar o Compos. 0-2. Porque non vou. Digo o resultado que quero, non que creo, verdad?
E pouco máis, abro paraguas e o que queda. Cambados, Vilalbés, Noia, Arteixo, Arousa e Montañeros. Vilalbés alá. Vilalbés, Cambados, Vilalbés, en Vilalba, Noia, en Arteixo, Arousa e en Montañeros. Ollo, Noia que ten enfrontamento co Silva e Cambados para apertar todo. Noia, no. Botádolle flocos de millo, xa. No, o sea, o Silva ten mellor calendario, Alondras, Barbadas na casa, Vilalbés, Noia na casa. O sea, se saca esos 6 puntos, eu creo que xa está. Pode ser. Non miredes o calendario do Cambados. O Cambados, ruína pinta. Veremos. Bueno, prosigamos, pois estamos na terceira aquí. Veña, imos de copas. Xa sabedes que non houbo xornada na preferente porque había moitas copas de putación. Imos empezar. Vou barrer pa casa por Pontevedra porque non hai nada que contar. Así que vou empezar falando de que en Pontevedra temos así a cousa agora mesmo. Vou poñer o chat, non sei onde poñer o chat. Vou baixar un poquinho o tamaño do chat. Espectacular o Athletic with Math 3 Launch Village 2. Xa sabedes que a Copa de Pontevedra nos tamén o sabemos porque lle preguntamos a Ángel Martínez e a Carlos Julio González esta tarde. O Carlos sigue sen responder. A Copa, no, contestou. A Copa de Vigo que é unha das máis lonxevas de todo o fútbol español, 91 edicións coido que van, non conta para esa Supercopa que despois dá acceso á Copa do Rei. Entón na Copa de Pontevedra é como a da Deputación, por decirlo de algún xeito, e como que dividen un pouco entre Pontevedra e Vigo. Por iso a semana pasada, entre semana, no haya 2 Portonovo 3 e Atlético Combarro 3 Vilalonga 2, así que Combarro e Portonovo as semifinais da Copa de Pontevedra. E mañá Progresista Cultural Areas e Gondomar Alerta Navia. Nother 2 Newport 3 dixeron por aí. E agora imos coas que sí que temos. Puxen o chat moi pequeno, porque senón non se vai ver, porque fixen fatal os cadriños das copas, pero bueno. E agora imos coas que sí que xogaron esta fin de semana. Por exemplo, a Copa Censura, a Copa da Coruña. Almeiras 3, Sporting Coruñés 3, gañou o Sporting Coruñés nos penaltis. O derbi da preferente, Santirso 1, Betanzos 0, Orillamar 0, Paiosaco 1, Portazgo 0, Club do Mar 2. Así que as semifinais da Copa da Coruña, Sporting Coruñés, Santirso, Paiosaco e Club do Mar. E temos dese derbi da preferente que gañou o Santirso. A Copa de Vigo comezan en pretempada dende hai uns anos, correcto, gañou na o Valladares este ano, pero digamos que non é como oficiosa, non? É oficial, pero non, a federación non conta como que despois dá acceso a esa Supercopa final que organiza dende aí, coido que 2 tempadas, se non me trabuco. Correcto. Dese Santirso Betanzos temos o golazo de Denis López, e quero que o vexes, Antón, porque é unha auténtica animalada. Con ese sol inventouse o amigo Denis. Déxame que lle gafe de sol. Un gol de fútbol praia, mira, control, toque e para dentro. A ver, hai que intuílo, Hai que intuílo. Eu teño sol aquí de pleno. Control, toqueciño e para arriba. Bueno. É un gol de fútbol praia, sen deixala botar. É unha animalada de gol. É Karate Kid, dixo María Levo. Sí, fallo que queiras. Denis Agrulla López. Cuidado. Vou poñer as gafas de sol, dije Talín. Chichar, mira como está o monte. Mira como está o monte, a reventar, macho. Parecía o partido de Copa do Rei, de previa. Cuidado. Como era o equipo que se parecía ao Sevilla? Celaya, sí señor. Tiñas unha amiga ti ali en Celaya. Pois este golazo de Denis López para a vitoria do Santirso 1-0 ante o Betanzos, espectacular. Control, toqueciño e para adentro. Golazo, deulle un trajo a agua. O amigo Antón Vietes. Ese era o resumo da Copa da Coruña. Imos agora coa que máis mola. A Copa da Costa, Malpica 0, Porteño 0. Gañou o Malpica nos penaltis. Cantos anos facía que non se metía nunha final da Copa da Costa o Malpica, Antón? 13. Case nada, mal número se non crece. Muxía 2, Sofán 1. Deu a sorpresa, deu a badalada o Muxía no campo da Arliña, eliminando a todo un preferente. Así que a final da Copa da Costa, Muxía, Malpica. O Muxía xa estivo ano pasado na final da Copa da Costa, non, Antón? E perdeu contra Dumbría nos penaltis. Aí o tes, como manejas os datos. E temos, bueno, unha especie de resumo aí pequeniño que fixen destas semis, non? Da Copa da Costa. Primeiro, ese Malpica Porteño co gol no Pedro Queimada de Malpica, 6-5 nos penaltis, co gol definitivo do penalti de Saúl Portero, o penalti decisivo, e tamén
con ese Muxía do Que Usofán. non é que sexa porteiro, Exactamente, senón que pues, é Saúl Portero, claro que sí. En Arliña, como dicimos, Muxía 2, o fan 1, temos o golazo de Fran Moreira logo do pase de Iván Bouzón. Así que deixamos vos con ese pequeno resumo da Copa da Costa semifinais. Aí está, breve pero fantástico. Marexada, forte marexada, bos días rapaces, dixo Adri. Tamén Contraprogramándonos, Adri, contraprogramándonos co Football Manager que me salió a mí en Instagram. Fica cabola, fica cabola. Pero mira, Contraprográmame siempre. deixa un... Por toda a escadra. Non mandou mensaxe, simplemente tirou o Prime. Grande, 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 grande. Que fotógrafos temos no fútbol galego. Adri, un deles seguido en Instagram. Volvo a preguntar o de sempre nos luns. Nadie me dou bola, Blanda fin de semana. Nadie me dou bola, veño pa aquí. Motivo de retención do mensaxe: racismo. Desliza para permitir o denegar. O sea, Adri puxo nadie me dou bola, veño pa aquí, todo xunto. E o Automod puxo motivo de retención do mensaxe: racismo. Desliza para permitir o denegar. Permito. Permitido. Esto é histórico. Chavales, la hora, dixo Santi. Ah, que hai que ir xogar aí o Fornite. Perdón, Santi, xa imos agora. Santi, clasifícase o Celtic ao playoff ou non? Que máis temos por aí? A ver, Copa da Costa lista. Imos agora coa Copa de Ferrol. Semifinais, Galiza Caranza 0, Oval 1, Rosalía 0, Cultural Maniños 1. Así que non houbo sorpresas. Os dos equipos da preferente gañaron, neste caso, na Copa de Ferrol, Antón. É que eu escribo cosas do guión para que as lexas. Leas, No 90 marcou Alex Casteleiro no municipal. Leas. Alaxas. No 90 marcou Alex Casteleiro no municipal de Caranza, o gol da triunfo, e do Cultural Maniños foi Javi Gonza no 63. Que entrou no 11 galego a semana pasada. No Juan Sabín de Lameiro. Este é o seu gol. Aquí o temos. Mira canta Margarita había no campo. Como se chama o campo? Juan Sabín. Juan Sabín, Merino. O Sabín. Juan Sabín Merino de Lameiro, sí señor. Jardo clip da túa risa faltosa e falamos na xornada 34, crack. Vale, perfecto. Así me gusta. Justame motivar os vestiarios, Antón. O delante da Matamado no pasado, insuperable. É insuperable, sen dúbida. Insuperable. Así que Matamado é gordo. absolutamente imposible. Pero imposible. ¡Saca clip! Tendo en conta os calendarios que acabo de ver, ¿Sí? que o Celtic entre en playoff. Non vai querer xogar o Fortnite con nosco, tío. Vai nos mandar Vai nos matar a nós. Non hai fuga, amigo, sino. Ala, dixo Adri. Imos coa Copa do Sar, onde sí que houbo sorpresa, porque tivemos un Arzúa 1, Dubra 0, gol de Brais Pedreca no 48 no Viso, e non houbo sorpresa, no Amio 1, Negreira 4. A machada foi a do Arzúa. Aí está, festexando esa vitoria ante o Dubra. Eliminou o equipo de preferente, o equipo do Viso, que está querendo volver, querendo regresar, con Balotelli capitaneando un pouco, e tamén Brais Pedreca, por suposto. A preferente, van primeiros, non? Estaban aí co calo man a man, e creo que lle gañaron o partido primeiro contra segundo. Así Aguanta. Aguanta.
Acabaste esa tempada, disfruta destas 5 semanas e a tomar sol en maio. Ala, Jatalim, non sexas malo, Jatalim. Non sexas malo, xa nos pasamos nos con él. Arzúa 53, Calo 53. Aí está, pois empatados a puntos entón. Así que está pelexando co Calo por regresar a preferente un histórico como Arzúa que vai xogar esa final da Copa do Sar ante o Negreira. Mais copas, a de Lugo que hai dúas, só teño a de primeira e preferente. Aquí chega o que lle vai gustar a Jatalim, porque na Copa de Lugo tamén houbo sorpresas. Xa estaban clasificados antes desta fin de semana o Ribadeo e o Escairón, que gañaron 3-0 contra o Foce con 0-4 contra o Castro. O chat non me permiten pegar as palabras que quero usar contra os dous. Contra dous, como a vosotros. Non entendo. O chat non me permite... texto. Sí. Playoff, Compos, Barco, Arteixo e Céltiga, dixo Adrián. Cuidado, Compos, Barco, Arteixo e Céltiga, o sea que ascende a Lusa directo. A mí, como me eliminen playoff, Santi Figueroa, pues... Ribadeo e Escairón xa estaban clasificados. Monterroso deu a badalada ante o Lemos e Guntín gañoulle a 3-1 o ese de chantada. Así que as semis, Guntín, Monterroso, Escairón e Ribadeo. Xa me fixo spoiler aí o amigo Skullmart, que era xusto que ia a contar, o que lle iba a gustar a Jatalim, é que hai unha noticia da Voz de Galicia que fai unha crónica moi boa deste partido. Monterroso 1, Lemos 0, gol de Loren. O Lemos tamén xogaba, na outra Copa de Lugo, xogaba o Lemos B. Entón, só tiñan 15 fichas ou 14 fichas o Lemos, o primeiro equipo, e tiñan que, claro, non podían botar mando do equipo filial porque xogaba tamén Copa esa fin de semana. Entón, pois, nun momento, segundo conta a Voz de Galicia, lesiónase un xogador do Lemos e ten que entrar Pablo Losada, habitual portero titular do Lemos, como xogador, e acaba expulsado. Así que, bueno, os Bad Boys, pois era o dato que lle ia gustar aí a Jatalim, porque sempre está falando deles. Caeron en Copa e Pablo Losada foi expulsado. A un por protestar dentro do banquiño, a dous xogando, a segunda xogando de dianteiro. Aí o tes, os datos de Skullmart. Aí estás. Cartón amarelo por protestar dentro do banquiño na Copa, Cuidado. Os Pistons do Río Cabe. Unha pregunta fora de copas, rapaces. Teño info de que esta semana cambiaron o tema de descenso. Si se mantén a Sarriana sube playoff, baixan 2 ou suben un máis. Comentaronme que o cambiaran entre esta semana e agora subiría un máis de preferente. Eu non podo falar estas cousas polo chat, moito texto. A ver, eu ata onde sei... Xa non sei nada. Si non cambiou... Partindo da base de que non sei nada, non creo que suba un de máis de preferente, porque entón tería que estar estipulado nas bases de competición ao principio da tempada. Creo que non se poden cambiar as bases así antes de. Porque ademais... vamos a ver, amigo, a miña pregunta é que os dous equipos finalistas que non ascenden xogan a outra final? Que va, imposible. Que eso se non está estipulado nas bases de competición non o van a facer agora así a media porque se apetece a eles. Que non. Home, sería máis histórico. Home, sí, molaría máis, pero non, ni de coña. Cambiaron as bases de competición cunha circular mandada esta semana, dixo Charles. Bueno, pues nada, ni de coña. Bueno, pues por lo tanto, temos esa comparación... No vou decir, veña, sí. Non descansan ni na Semana Santa, os Bad Boys deben ter máis que as romarías e procesións para limpar os pecados que teñen. Isto é serio, non é Galiza Twitter Camp. Vamos a ver. Bueno, pues nada, o tema normativo da terceira ref non é da ref, claro, efectivamente, é da federación. Vamos a ver. Pero bueno, é dependente, Va a ser, no, claro. Dependente da Futgal. A min non me entraría tampouco é a mítica que faría Futgal, pois pode ser. Como, o sea, se baixan os tres, non porque se salve un, que se salva, o cuarto pola cola que depende de arrastres, ok, pareceme ben. Pero que un se salve porque tivo a fortuna, pois a min me gustaría máis. Lembremos que o Viveiro segue competindo na terceira porque aumentouse o número de equipos na terceira federación. Hai tres tempadas. Faz final extra de preferente. E avisas agora, No, claro, ao final imos a ter unhas vacacións de 2 semanas. Non sei. Para min o lóxico. Un saúdo, gran traballo, dixo Malaguistas TV. Moitas grazas, moitas grazas. Aperta, Malaguista. De pouco valen os calendarios. Mira, para min o lóxico, pois por exemplo, poñendo o caso tal e como está, se baixa a Sarriana, descende o Cambados, a non ser que ascenda o galego do playoff. Se non baixa a Sarriana e ascende o galego do playoff, o Silva, neste caso, concreto, tal e como está agora a táboa, queda na terceira. Punto, se acabou. Xa está. Así leva sendo os últimos anos. O mellor é que baixe a Sarriana non suba ninguén, para non ter problemas. Eu propoño... O mellor é que non baixe a Sarriana.
Eso é o mellor. O que hai que facer neste caso, porque claro, sería unha terían que ter todos unha oportunidade extra. Por lo tanto, final a 3 na mesma tarde. A Peroxa, la Purísima E Silva. A miña pedrada é que se mantén Noia e Cambados. Un play-out na Twitter Cup, triangular, a puños, sen camisola. Cuidado. Non sei, xa veremos. Esa circular... Por preguntas de cultura xeneral. Un triviados, non? Como é? Sí, así era os últimos anos, pero este ano cambiaron que un descenso directo non salva por un ascenso. Ascenden outro máis de preferente. A min, un descenso directo pareceme ben. O sea, só ascende un máis de preferente no caso de que non baixas a Riana, ascenda o galego do playoff da terceira, correcto, entón aí habería un ascenso máis da preferente. Bueno, podo mercalo. Podo mercalo. Pero claro. Espera un momento. Pero claro, escoita. Xa pasou. Eso xa pasou. Hai dúas tempadas. Bueno, pero as normas están para trocalas. Sí, é verdad, ten razón Jatalim. Os tres descensos baixan sí ou sí, porque igual que nas bases de competición da preferente non hai estipulado un quinto ascenso, pois tampouco hai estipulado que non baixen 3 da terceira. Eso é verdad. Pero bueno, o de cambiar as normas porque aquí pode pasar unha cousa que estou tentando calcular que me pode facer moita, pero que moita graza. Anda sacando Excel agora, Antón, a boas horas. 17... que míticos somos, luns. Non, vamos facer un repasiño curto de actualidade, así, nada, unha horiña e vamos, 11-18. Figueroa agardando por nós para xogar. É espectacular, porque se pasa isto, claro, perdón. Espera. Simplemente a última mensaxe del Charles de Charles. Sí, pero outro ano xa ten pasado que salven un descendido en vez de ascender outro. Isto é como cando cambian o criterio arbitral en medio da competición. O sea, se outros anos salvabas a unha terceira, porque agora ascendes outro de preferente. Pois é un agravio comparativo que non banco. Vale. Se pasa isto, os playoffs de preferente rematan 14 de xuño, según acabo de calcular, creo, a menos que deixen unha semana limpa entre que remata a liga e comezan os playoffs, que igual o ano pasado creo que se fixo. Santi, que está por aí, que igual o ano pasado creo que se fixo, que se deixou semana limpa. Porque senón acabaría... Santi está tos huevos de noxa. Acabaría a terceira o 21 de xuño, o partido de volta, e acabaría a preferente o 14 de xuño. E logo queres meter o 28 de xuño, despois de que os futbolistas estén xa unha semana na praia. Unha final extra. Espectacular. Idea espectacular. Correcto, deixouse unha semana para finais de Copa. Nada, entón, toca algo decir, non vale para absolutamente nada. Ano de Mundial, home. Nada, estaba chegando WhatsApps ao privado dicindo que somos uns burros, así que eu creo que da circular esa é mellor deixalo en Barbeito e xa non en Barbero, que leva moitos goles en poucas semanas. Eu estou en pisos picados, deixademe en paz. Bueno, quedan copas, Antón, quedan copas, que estamos aí... Non se leamos, é verdade. Falaban de ascender por coeficiente, pero non é o mesmo competir no norte que no sur. Tuxé. Copa de Ourense, Monterrey 0. Esto se chega a pasar, hai 2 anos. Unha cousa, o Barco soñaba con ascender, Hoxe non falamos da guerra, De todo isto que teño escrito. Non contades que igual algún xogador da preferente vai coa súa selección ao mundial e perde os playoffs. Como non? Hai papeliño, como non? Esa sección ven agora, a da guerra, claro que sí. Teño algunha cousa da guerra preparada. Sí. É verdade, o Barco, cando Gonzalo dixo, estando antepenúltimos aquí en Fica coa bola, que igual lles daba para xogar playoff, claro, igual contaba con que cambiara a circular aquel ano e pudiesen ascender na preferente aquel Barco. Estou na reserva, necesito información cando encho depósito. Sube o Real Unión de Irán. Vale, espera, pechamos. Non fai gracia, non. Un pouco así. Copa de Ourense, semifinais, Monterrey 0, Maceda 0, a penaltis pasou o Monterrey, e Cented Academy 0, Sporting Ceranova 0. Pasou o Cented
nos penaltis, ou seja, que as dúas semifinais da Copa de Ourense foron a penaltis. Aí tedes a foto do Céntez festexando. A final será Céntez-Monterrei, con favoritismo lóxicamente, pero equipo de preferente que é o Céntez Academy. E agora sí xa desbardallamos e marchamos, que xa chegou bastante, que non temos nada máis. Veña, tedes 9 minutos. A media pechamos o chiringuito. Veña, 21, decido que digades por aí. Temos algún nome novo de United Kingdom Galicia. A sección estrela do programa non se pode eliminar. Vaya viaxes me vou cascar este ano aos finais de copas. Jue, trumpada da federación con este cambio de normativo en pleno abril. O rapaz do Celanova do outro día que falou da copa xa out. Sí, bueno, pero eliminaron primeiro Antela. Veña, vémonos. No vindeiro vídeo directo. De fica unha bola.